Ola, chámame Mario. Eu son Laura. Eu Sheila. E eu Jessica. Neste vídeo imos explicar as fraccións dunha maneira moi fácil con chocolate. Se cortamos o chocolate en 2 anacos, cada anaco é un medio. O número de arriba é cantos anacos collemos, o numerador, e o de abaixo é o denominador, que cantos anacos hai. E se cortamos o chocolate en 4 anacos, cada anaco é un cuarto. E se collemos 2 anacos, teño 2 cuartos. Cunha onza tamén se pode facer unha fracción. Por exemplo, 1 de 24, porque ten 24 trozos. Se cortamos o chocolate en 3 partes iguais, cada trozo chamase un tercio. Os 3 tercios é unha tableta enteira. 1 igual a 3 tercios, 1 igual a 4 cuartos e 1 igual a 24 de 24, que é toda unha tableta de chocolate. E isto foi todo. Espero que os gustase. E agora imos comernos o chocolate.